nesta mostra están representados a paisaxe, a pintura historicista, a pintura de xénero, o retrato, un xeito de percorrido cronolóxico, pero vendo a evolución da historia da arte desde o século XVI hasta mediados do século XX. É difícil artellar as visitas guiadas da exposición porque a exposición está nas dúas plantas principais do edificio, hai moita variedade de estilos artísticos e tamén moita variedade de artistas, polo tanto, si, en ocasións é complicado pola cantidade de artistas e estilos que se dan. A diferencia entre as visitas guiadas para adultos e as visitas guiadas para escolares, basicamente, é a cantidade de autores e de estilos que se comentan en cada unha delas. Nas visitas guiadas para adultos case se explica toda a exposición, pero nas visitas guiadas de nenos centrámonos en estilos, en autores quizáis máis relevantes, aínda que todos son relevantes, pero, bueno, para que se fagan unha idea de como evoluciona a historia da arte ao longo do tempo. Sorprende moito o nivel das obras de arte. Primeiro, porque son artistas cunha longa traxectoria dentro da historia da arte non só de Galicia, sino fora de Galicia, porque temos artistas do Estado español, temos artistas de Francia, etc., pero ademais cunha gran calidade das obras, moitas delas incluso obras que non estaban catalogadas, obras que se descubren por primeira vez nesta exposición e que gracias á exposición pois salen á luz e ademais catalóganse, que é o máis importante para o que é o mundo da investigación e da historia da arte. Se temos en conta a percepción dos rapaces, hai que decir que unha das actividades que facemos é que eles se poñan na pel dun coleccionista, non? Sobre todo os nenos falan dunha obra que temos barroca, que é de Gregorio Ferro, que representa San Basilio, teñen moito éxito tamén as paisaxes, sobre todo a de Llorens, tamén teñen moito gusto por Eugenio Granel, o artista surrealista galego que temos. Logo, pois, os adultos sempre remarcan a calidade da exposición, que é unha gozada que podamos ver obras de artistas que, claro, ao mellor, pois, se non fose por esta exposición non poderíamos ver, pois, como serían obras de Rodin ou de Dalí, ou incluso Giacomo Bassano, que comentábamos ao principio, que tamén é un artista exquisito en canto a singularidade e calidade da obra. Obras que realmente creo que son todo un descubrimento. Despois tamén hai pezas que é moi difícil atopar en Galicia. É o caso das 3 obras coas que se inicia a exposición, que son as obras de Giacomo Bassano, que é un autor renacentista que para ver algunhas dos seus cadros pois hai que ir ao Kunsthistorische de Viena ou ao Museo do Prado e estaban aquí nunha colección de Ourense, nunha colección privada. Polo tanto, nese sentido, creo que a mostra en xeral é todo un descubrimento de obras que non se van a volver a poder ver facilmente en Galicia.